En Culleredo, veciños e comerciantes uníronse para organizar un concerto benéfico co obxectivo de axudar unha veciña de 73 anos que perdeu a súa vivenda tras un incendio hai 6 días. Dende a organización destacan a rápida resposta cidadá e todo o apoio recibido. Casi toda destruída e por aí todo, e non nos permiten entrar nin porque corre o riesgo de colapsar. Non teño seguro. Hai un ano que o din de baixa, porque os seguros das casas que teñen madeira son astronómicos. E dixen, non, mira, non quero máis seguro porque ten a casa 125 anos e nunca lle pasou nada, non lle vai pasar agora porque lle quito seguro, mira ti. Así explicaba Carmen o xoves pasado a situación en que quedaba despois de que as lapas devoraran a súa vivenda. Desde entón, ela, un fillo seu e máis unha neta están a vivir co seu cuñado Alfredo. Quedou na ruína total. Ela está vivindo na miña casa porque tiña o sitio para alojalos, non terían. A casa non creo que teña forma de reconstruirse. É unha casa antigua de pedra, ardiu todo. Así as cousas, Culleredo reaccionou como en Fuenteovejuna. Foi unha traxeda bastante grande no pobo, ainda encima tuvo a mala sorte que lle morreu o fillo uns días despois. E claro, entre veciños empezamos a chamarnos, a escribirnos, que había que axudar a Carmiña como fora. Sempre que sea axudar a unha persona que lle ardeu a casa, pois habrá que axudala. Nos ofreceron para facer andaina, nos escribiu carnicerías, bares, para axudar para facer a comida, e teatro, nos ofreceron xogos para os nenos. E así foi como xurdiu a idea de organizar unha xornada solidaria o sábado 21 de marzo na pista polideportiva de Castrolaxe, a escasos metros da vivenda de Carmen, na que non faltará a música. Eu avisei a todos os músicos que coñecía, temos que mirar e xogar un pouco, porque todos non é imposible, porque a verdade é que son máis de 50, nos quedaremos con os poucos, desde logo o grupo da neta, que a neta de Carmen canta nun grupo, outro veciño tamén que toca nun grupo tamén, evidentemente, pois estarán, e despois pois meteremos non che podo dicir quen, porque todavía tampouco sei quen. A máis, habilitarase unha fila cero para aquelas persoas que non poidan acudir á cita, pero queren achegar o seu grande area. Xente que se puso en contacto comigo tamén para colaborar, de que forma podemos colaborar, pois donando cousas, pois aportando cando se faga a conta na fila cero. Nadie dixo que non, todo o mundo disposto a colaborar. Intentamos sacar todo o que podamos para pois levantar algo que sea pequeno para que poda vivir ela, o fillo e a neta, que están os tres. Realmente creo que non esperaban todo isto, pero nós estaremos aí para axudarla en todo o que podamos, en todo.